iso o que lele? Ah, xa sei, mirade, ten cordas e de madeira será para xogar o tenis. É para xogar o tenis? Non. Xa o tenis. Isto é como unha papa, acabar así. Cava. Non é unha papa, tampouco. É un remo? Tampouco un remo. Xa sei, xa o tenis. Isto é para... Ti botas aquí o cebo, vas ali ao mar, ao Porto de Vigo. Lánzalo así para o mar, ala vai. Despois recóllelo e aquí dentro está o marisco. E chama unha nasa. É como unha nasa, un querer. Non, está dispensado, isto está todo. Pero, entón que... Merece un aplauso, non merece un aplauso. Moitas grazas, encantoume o aplauso. Pero propóñamos aplaudir en lingua de signos galega. Sabedes como vai? Pois collemos o matapiollos e para dicir de nada, facemos así. Entón, como era aplauso? E como era grazas? E como era de nada? E xa, se algo nos gusta moito que vexades agora, a historia, a música, algunha das cousas que fagamos, pode dicir encántame, que a mí é un xesto que me encanta. Que poñemos as mans así, como nos gusta moito, levámoslo hacia nós. Como, ven para cá, gústame. Ai, mira, está chegando alguén máis. Hola, somos pouquiños, vamos a comezar agora mesmo. Rematei agora mesmo de facer o que é a presentación. E baixei ao mercado. E ali no mercado, pues, había un montón de peixerías, había peixes de todos os tipos. Que peixes podría haber nese mercado? A ver, que me sabe dicir algún peixe? Había lubina, robaliz, que máis? As sardiñas tamén había, que máis? Gallineta, rapantes, que máis? Salmón tamén había, como vedes, ollomois, había de todo, moitísimos peixes. Pero, eu vin, como dicía, era unha robaliza fermosa que había ali, e dixen, vou a levar esta robaliza para casa. Collín aquela robaliza, marchei para casa todo contento. Cando cheguei a miña casa, puxime a limpar para facer a cea de noite boa. Estaba limpando aquel peixe, e cando lle saquei as tripas, sabedes o que topei? Todo o seu estómago estaba cheo de plásticos pequeninos de moitísimas cores. Había amarelo, había negro, había azul, había branco, había de moitas cores. Eu dicía, os peixes comen plástico? Vos que pensades? Non, verdade? E como chegou ese plástico ao estómago do peixe? Pois pasou a noite, eu dixen, ao día seguinte, estaba eu cavilando de como pudo chegar, porque os peixes non o comen, entón como pudo chegar aí? Entón eu puxeme a pasear, e cando paseo, cando cavilo, gusta mir así espazos naturais, e fui unha praia. E tampouco estaríades aquí, verdade? É que a ningún de nós nos gusta un espazo natural que este cheo de lixo. Bueno, tampouco nos gusta moito, a mí polo menos os eucaliptos, por iso vou ás carballeiras, non sei a vos, pero a mí non me gusta nada. Dali fui a montaña, na montaña ocorreu exactamente o mesmo. E cando estaba paseando por aquela montaña, ia tranquilamente, como vos dicía, cavilando, e de súpeto comezaron a caer unhas pingueiras, unhas pequenas gotas de auga, parecía que iba a empezar a chover. E cada vez comezou a chover máis e máis forte. E ao final caían ata que cheguei ao pobo, e no pobo había un supermercado. Metíme naquele supermercado, comecei a andar por aqueles pasillos mentras chovía, e sabedes no que me fixei? Que prácticamente todo o que había naquelas estanterías tiñan plástico, pero prácticamente todo. Falamos de que había un coco, sabedes un coco, non? Un coco que xa ten a súa coberta natural, dura. Aquel coco estaba envolto en plástico, dixen, isto non ten sentido ningún, verdad? A vos que... Témolo. Vale, pois rematou este ensayo e vou cantar a canción como sonaba naquela grande festa que dicía: o carón desta nosa terra sempre hai unha festa, a chegar control do puño pola cabeza que chamos as orellas, sabe que tiño se que agarro no burro, a festa santa unha semana inteira, como las fogueiras na noite de San Juan, contra la sardiña, como é? Somos un pobo de ricos en festas,
facer nada. Tamén leí outra cousa, leí que esas botellas ou plásticos que quedan flotando vai debatendo o sol, a salitre do mar, golpean contra rochas e van rompendo en anegos pequenos, cada vez máis pequenos, e quedan flotando nos océanos, o que se chaman os microplásticos. E moitas das especies que viven nos océanos comen plancton, sabes o que é o plancton, non? Que son microorganismos moi pequeniños e eles van abrindo a boca. Claro, ese plástico flotando, o que ocurrirá? Que o peixe acaba comendo o plástico. E dese xeito como descubrín que aquel plástico chegaba ao estómago da ruína que o mercara. Un forte aplauso para a mellor bailarina do mundo de hip hop, Andía. Choca aí, bravísimo, podes quitar a roupa para que vayas cómoda, podes quitar a camiseta. A ver, arriba, fora. Un forte aplauso para ela, Castillas, Castillas. Que pensaríades de mí? Que diríades se eu fixera isto? Isto está moi mal feito, verdad? Deixar o lixo todo por aí. Claro, é que está moi mal. Pero eu pensaba, naquele día que estaba lendo libros, e me puxe moi triste, verdad? Pero outras cousas que me fixeron estar ben, é que sempre hai unha solución. E leí unha cousa nun dos libros que ten que ver cunha letra. Unha letra que é o R. Alguén lle soa? Reciclar é unha delas, pero son 3 R's. Reducir, reciclar, temos e que outra. Xusto, son reducir, reutilizar e reciclar. E digo neste cantas botellas estou producindo nunha semana. Unha. En un mes, unha. En 10 meses, unha. Estou reducindo a cantidade de lixo pois que produzo, non o consumo, porque só consumo unha. Poñamos outro exemplo. Vos vades a compra, verdad? Cando imos a compra, eu sei que vou a levar cousas para casa. Entón, se eu cada vez que vou a compra, poñemos o mesmo exemplo, vou a compra 7 días a semana, imagino, non vamos todos os días, non? Pero imaginade. E serían 7 bolsas que produzo, en cambio, eu sei que vou a levar cousas para casa. Levo unha bolsa como esta, e outro material. E cantas bolsas estou producindo? Unha bolsa. Estou minimizando a cantidade de lixo que produzo. Pero tamén se pode facer, por exemplo, coa enerxía. Eu, por exemplo, aquí cando marcho, que facemos coas luces que hai aí? Apagámolas, porque así reducimos o consumo de enerxía. Tamén podemos, por exemplo, vos lavades os dentes todos os días, non? Eu tamén. E como facemos? A ver, collemos o cepillo, poñémoslo baixo a auga, botamos a tal, e que facemos coa viño? Despois de botarle a pasta. Pechámola, ou deixámola ver? Pechámola, porque así estamos reducindo o consumo de auga. Hai moitos outros xeitos, por exemplo, eu vivo aquí ao lado, teño que vir aquí ao auditorio a ver unha actividade, podo vir en coche, pero se non chove, podo ir en bicicleta ou andando, estou reducindo que os gases que estamos botando. Son outros, é dicir, darlle unha vida nova a ese lixo. E cando xa non podemos nin reducir, nin reutilizar, temos que? É que é reciclar. Xusto, é tirado a basura, pero non en calquer basura. O que temos que facer é coller o lixo que temos, clasificarlo na casa e dicir isto que é papel, cartón, según o material, se é un plástico, se é un vidrio, e tirarlo no contedor correspondente. Entón, se eu vos dixera, por exemplo, vamos a facer unha pequena pregunta. Se eu vos dixera, o contedor azul este, sabedes o que é así medio cuadrado, que ten así como un oco así moi grande para meter, sabedes que vos digo, non? Que normalmente esa tapa é como branca. Ese que sería? Que meteríamos aí? É que ten un oco arriba, que é super divertido tirar aí o lixo porque estraga, cando tiramos. Que iría aí? O cristal, non, iría o vidro. Está ben dito, pero é o vidro realmente. Explícovos por qué. Se, por exemplo, na casa rompemos unha ventana de cristal, non o tiraríamos nese contenedor. Aí van o que son as botellas de vidro, os vasos de vidro, porque hai unha diferencia no material, non é exactamente o mesmo vidro. Que vos parece se recollemos o lixo que teño aquí? Sí. A ver, se, por exemplo, vos digo isto de cartón, onde iría? Iría aquí? O aquí? Aquí? No azul? Sí? Estamos de acordo todas e todos? Vale, no azul. Se eu collera, por exemplo, o polispán, sabedes, o polispán isto que se fan bolillas é de embalar, é de plástico como que se embala, onde iría iso?
No amarelo, sí? Todas de acordo? Pois sí, no amarelo, moi ben. A ver, unha botella de plástico. No amarelo tamén, sí? Todos de acordo? Perfecto. Por exemplo, unha huevera. Isto de cartón, verdad? Iría no azul, xusto, moi ben. Vale, se eu coñera, por exemplo, esta botella que é de vidro, cal é? No verde? Quitaríamos o tapón, porque o tapón é de plástico, e o plástico, o tapón tiraríamos, porque non quero plástico. Adobiarte un pouco, pode ser así. Tens que poñer unhas boas gafas de sol, iso sí. É unha camiseta, pois, así en negro, con algún debuxo que che mole, por exemplo. Ah, sí, é máis fácil, tens toda a razón, mira. Cando non ten orde, é mellor que poñer. Ou dun festival, esta, por exemplo, é dun festival de rock. Vale, mira, explicoche como o retrouxo. É moi sinxelo. Dicimos algo así como... A ver, ten dúas partes. A primeira é... reciclar, vale? Sí, esa é a primeira parte. A segunda, a natureza non xera lixo, por iso témola que axudar. Vale, témolo máis ou menos. Pois, preparada para bailar, a mellor bailarina con máis estilo do mundo de rock and roll, imos con...